O sector pesqueiro é un dos piares da economía da provincia de Lugo que conta cuns 100 kilómetros de costa. Só a costa da provincia de Lugo xenera máis riqueza que algúns países da Unión Europea. Porque as cargas de peixe, de marisco, en fin, toda a produción que se fai na costa superan en lonxa os 100 millóns de euros anuais. Na liña de apoio ao tecido productivo, a Deputación achega á Federación de Confrarías de Pescadores de Lugo 18.000 euros a través do convenio de colaboración asinado hoxe no Pazo de San Marcos. Eu penso que este convenio é especialmente necesario neste ano, neste momento, cando a costa, a Mariña, atravesa unha situación moi difícil polo rebrote do coronavirus, pero tamén polo parón que supón a economía a crise de Alcoa. O presidente tiña razón cando dicía que da importancia da pesca en Lugo. Lugo ten menos do 10% da flota que hai en todo Galicia, pero, sin embargo, paradóxicamente, temos o 25% da facturación. A divulgación do sector, o asesoramento ás confrarías, a actualización dos sistemas informáticos e a organización do Congreso de Pesca Artesanal que se ven celebrando dende hai un lustro son accións que acometerán grazas ao convenio formalizado hoxe.